Ola a todos, alá polos anos 50 púxose de moda un instrumento que era perfecto para rapaces. Primeiro porque era pequeno, podíase levar no peto, era barato e con el podíase tocar calquera tipo de melodía. Estou falando da filarmónica ou da armónica, que das dúas maneiras se chama. Fixemos un programa sobre a filarmónica na zona de confluencia entre Galicia e Asturias, na montaña, pero queríamos comprobar que este instrumento deixou tamén unha forte pegada nas terras que estaban máis pegadas ao mar, por exemplo, nas terras do Morrazo. Aquí a filarmónica soaba máis nas tabernas para acompañar as cántigas, nos bailes que organizaban os rapaces e, sobre todo, soaba nos barcos, porque os mariñeiros tocábanos nos camarotes, cando percorrían as rías de Galicia, pero tamén cando iban polos mares do mundo. De feito, na parroquia de Cela, en Bueu, aínda queda un bo grupo de tocadores. Pertencen todos máis ou menos á mesma xeración, así que comparten boa parte do repertorio, uns aprenderon doutros e, ademais, comparten 1000 aventuras de terra e de mar, porque todos foron mariñeiros. Así que a proposta de hoxe eu creo que é preciosa, recuperar o son nostálxico e alegre da filarmónica, pero cun tremendo arrecendo a mar e a salitre. Quedade. Os 5 protagonistas de hoxe sí que saben ben o que é o arrecendo, o sabor e o tacto a salitre. Porque naceron pegadiños ao mar e porque aínda levaban pantalón corto cando empezaron a saber o duro que era o traballo a bordo. Comezaron na ría, a carón das praias de Cela, unha pequena balsa de aceite comparada cos océanos bravos que coñeceron despois por todo o mundo, como profesionais da altura e da mercante. Traballaron moito, moitísimo, pero menos mal que sempre había momentos para botar a man ao peto e coller a filarmónica. A música facía que por un anaco voasen do barco e se sentiran como se estivesen botando unha cantiga na mesmiña taberna do iglesario. Unha noite non viño, unha noite non é nada, unha selva miña enteira, esa sí que non viñada, esa sí que non viñada, ai aleno, navego mar, ai niño que ve, baila miña maruxa, si, baila na punta do pé, baila na punta do pé, baila na palma da man, baila miña maruxa, si, baila si quere bailar. Eles son primos, canto máis primo, máis ella rima. Dicía Manolo, Seso foi o que me recomendou a min para ir á Mariña. E dicía Seso, e tua nai foi a que me quitou a min a fame. No, iso ben, ele estaba sin nai, Sí. e morrera a nai. Na nosa casa había moito traballo, porque tiñamos un criado, de hecho hubo un criado na casa que eu pensei que era meu irmán, deime de cuenta cando foi pa Marina, que non era. Hasta que foste a Marina, non sabía. Hasta ali eu tiña 7 ou 8 anos, pois nunca me ocorrira tampouco de preguntar se era meu irmán, se non. Pois que trasvase de nenos había naquela época. Sí, entonces a nosa casa tiña moita labranza. Criábanse un par de bois, un par de becerros e unha vaca ou dúas. Era unha casa rica daquela. E cabalo, sí, era casa rica. E claro, Seso, pois... Seso... Arrimaba onde había. Arrimaba e alía. Levábase moi ben. Miña nai sempre mirou por eles. E máis eles levábase moi ben, que queríanse moito. E chegaba a nosa casa, Ela sempre tamén había iba pampa. que había cariño. Onde había cariño eu. Eso era antes habitual. Os nenos marchaban, eso cando había carencias na casa, os nenos pequenos íbanse de criados, entre comillas, falando así, a casas máis ricas. Chamábanse criados. Eu é que non o podo imaginar, claro, nos tempos de hoxe costanos moito pensar eso, que ti con 8 anos e ti con 13 pois fostes a outra casa. Eu non sei o que pode sentir un neno de 8 anos o día que lle din que se ten que ir, Paco. Bueno, aquela xente era boa, viñeron aquí a buscarme e tal, e, bueno, eran boas personas e tal, eu xa dixo, fun tranquilo. O que ten que, claro, despois sentía a morriña de meus hermanos e de eso, pero bueno, aí botei, pois, 2 anos. Cantas horas traballabas o día?
pois traballábamos de sol a sol. Aí non había horas de... Cando había, o sol. Levantábamos a mañán e desayunábamos algo, e coa mesma botaban as vacas, ou íbase a sachar no maíz, ou o que fora, hasta a noite, hasta que non había sol. A xente esa era moi boa, onde estuvemos era moi boa. Dábanos, vestíanos e calzábanos e dábanos un algo ao mes para comprar... A min mandaron á escuela, incluso. E víadesvos algunha vez? Sí. Hubo nunha ocasión que sí. Unha ocasión que non. Unha ocasión vistes vos. Quen votaba máis de menos? Vos a vosos pais ou vosos pais a vos? Mais votaríanos eles. Votarían eles, porque claro... Eles, bueno, nosa nai viña a menudo, onde nós viña de vez en cando. Ver como estábamos, a ver tal. Pero daquela era a necesidade, éramos moitos hermanos e... Os nenos daquela choraban menos, non? Sí. Éramos. Eu non me acordo que era chorar. Daquela chorar era inútil chorar, porque ganabas menos, sim. Xa oístes, estes dous irmáns aprenderon xa de pequenos que máis vale non queixarse, aínda que os reveses da vida se sintan ben fondo. Cando volveron de ser criados, deixaron a terra e comezaron a ir ao mar. Paco tiña só 10 anos. Seu pai avisábaos cando chegaban a lancha para que foran a axudar a ver se traían algo de peixe. Desde a praia, unha dúcia de homes turraban dos cabos que traían o aparello, axudados por un cinto, porque ás veces largábase as redes a 1000 metros de terra. Imaginade a forza que había que facer. Os nenos, claro, non servían para facer ese labor, pero traballaban como que máis. Cando acababan, o peixe repartíase entre os adultos, pero sempre había algo tamén para os rapaces. Viñamos que chamábamos a pillar. A pillar era a coller o peixe que escapaba do cope. Cando chegaba aí, pois, había veces que por un buraquiño o peixe marchaba e nos traíamos uns talabardiños, así pequeniños, e íbamos collendo, claro, metendo. E nós despois tamén nos daban algún peixe, cando cadraba. Se o que partía era boa persona, pois tal. Había veces que nos mandaban poñer na roda e nos daban un puñadiño. Outras veces agarraban e botaban así un puñado a repañota, ala, e matábamos uns cos outros para coller o peixe. Chegábamos á casa máis contentos con un quiñón de peixe, mi madre. Era o traballo que había, ademais que era un traballo duro porque eso regularmente era de inverno e descalzos. Despois de que fomos sendo máis grandiños, pois dábanos traballo, safijos, como eses homes, pero pagábanos moito menos. Claro está. Como non podíamos, que non tiñamos forza para tirar co cinto, que se tiraba con cintos, pois facíamos outros traballos. A lancha que largaba os aparellos puñase aquí fora e había que ir tirando para a lancha os cabos que viñan de volta da playa. Ou a chicarajo na lancha, ou, bueno, eses traballos. Pero eran os traballos máis duros porque descalzos, éramos máis rapaces e sangrábanos hasta as vans e os pés. Como era a cela cando vos erades así pequenos? Isto todo se vivía da labranza. Traballábase máis na terra que no mar? Sí, todos estes bosques que se miran todo por aí eran viñedos. A maioría deles, e o resto todos se traballaban, eran fincas de traballar. Eu, por exemplo, antes deso, pois íbamos cos bois. Eu viña da escola, tiña que ir coas ovellas. Daquela había billotas bastantes e vendíanse. Vendíanse para darlles a xente que podía comprar, pois compraban igual por unha peseta ou así, con unha bolsa delas e eu andaba elas. Elas tuvo toda a ilusión de coller as landras para vender para ganar por harmónica. Canto che costou a primeira harmónica?
Ai, pois non sei, é verdad que non é... Unhas cuantas landras, eso sí, uns Sí. cuantos sacos de landras, non? Polo menos unha seta ou 12 pesetas valeu. 12 pesetas. 12 eran por día, pesetas, 12, 12 pesetas. Daquela estaba moi de moda a armónica. Vos, Non é que estaba de moda, é que nós tiñamos, non podíamos un acordeón, non se podía. E a armónica é o que había, había xente que tocaba ben a armónica, chavales, e logo nós tamén nos gustaba. Pero tocaba a xente maior, a armónica, ou os mozos? Sí, mozos. Para nós eran vellos, porque nós éramos rapaciños, Claro. Entonces, pero sí, eran... algúns tocaban aquela, a mí gustaba empezar a miralos e ir a tocar, oía na radio, que me poñía nunha radio cando empezaba ali na taberna, poñía aí sentado a oír cando iban a tocar, pois gustábame, entonces, pois, dixen, Quen era o que facías festas? Ti, Manolo? Facías festas para os rapaces ca... Verbenas. Verbenas, ca armónica? Ai, conta iso. Xuntábamos os rapaces e facíamos, como aquí sempre hubo un palco de pedra, entón facíamos unhas tablas e uns espichos e poñíamos unhas tablas, adornábamoslo por fora con busos e facíamos unha verbena, pero todo isto con 7 anos, 8 anos. A armónica desafínase como a gaita? Sí, sí, claro. No, se está desafinada xa hai que levar a que na arregle. Pero ti cando compras unha armónica, ben afinada? Ben afinada. Vale, non hai que afinala? Non hai que afinala, Vale. ben afinala. E despois se desafina, único un señor que sepa destas cousas, porque isto é moi delicado. Claro, e que é o que se desafina? Ten Unhas unhas palletillas... lengüetiñas aí no medio, esos son as palletas. Estas son as palletas. Estas son as que desafinan, igual con cordión de grandes. Mira, por que se desafinan as... Desafinanse porque collen, a mellor collen saliva, ou collen areas, ou collen óxido, entón as palletas collen un cardenillo. Collen un cardenillo e paran, quedan agarrotadas. Claro. Entón, que cuidados necesita unha armónica? Imagínate un rapaz que nos está vendo que vai empezar a tocar a armónica, que cuidados debe ter? Cando se termina de tocar, limpala ben limpiña, sin andarlle nas palletas, porque se dan palletas... E como se limpia? Aquí máis que batelo un pouco para que así a auga se teme e listo. Alguén me dixo que había que botarlle un poquinho de alcohol ou... Alcohol tamén é bo, para desinfectar. Porque claro, isto... Isto cansa moito. Mira unha cousa, pero diste de desinfectar. Din por aí que a armónica é como a muller, como a bicicleta, como a gaita, que non se lle debe prestar a nadie. Non, aí é unha razón, ves? Se eu compro unha armónica, como empezo? Pois por calquera cousa. Tímprase a cantar o alelelo, xa está. Pero como vou cantar o alelelo? No, alalelo, pero non me sale. É sencillo, home. Sí, sí, claro. Botas aire para fora, aire para dentro, así como é a canción, e xa está. Como? Aire? Así como é a canción. Para veces quedas agotado sin aire. Eu mareo me fijo, Hiperventirme seguro. Eu en alguna canción que non me dá, pois quedo agotado. Antes ainda me daba ben, pero agora non me dá. Fallo o fuelle? Fallo o fuelle. Fallo o fuelle. E ao fallar o fuelle, pois non pasa que non podes. Tes fuelle ahora? Estás ben de fuelle? Son moitos kilos. De fuelle, sí. Estás ben de fuelle? O fuelle vai ben, pero... Dedícanos unha. A ver. Venga, tócanos unha. José vive mirando o mar, no máis alto de Cela. Vive co seu fillo Jaime, na casa que fixo grazas ao sacrificio de pasar 40 anos sen ver apenas a familia. Antivo enrolado ao cerco e despois foi cociñeiro nun mercante. Agora, xa cos pés postos en terra firme, recuperou recordos co son da filarmónica ou da gaita,
De feito, a José coñéceno como geiteiro. Aprendeu a tocala cando era neno e tivo que facelo coa man cambiada porque era e segue sendo zurdo. Ali blues, esa que se viene aí. Despois alá, ons. Esa grande 11. Despois a cada lá, Sálvora, aquela pequeniña que apenas se mira. Muros, hasta Finisterre, todo por aí onde vin eu. Xa tiña 14 anos. Andaba a Marina sin libreta, ainda non me tiña libreta, pero como eran conocidos, pois levábanme, os patróns. Había que ir en vela e a bojar, a remos, que non había motores. Non sabía nadar, ni sei. Nunca me atrevín a iso, pero tampouco non teño medo ao mar, Nunca tuve. Un día se caiu ao mar e xa nadarei. Cantos hai que saben nadar e morren? Para afogar os medos e as soedades, José levaba canda él a filarmónica cando embarcaba e ata a gaita nalgunha ocasión. Di que facían a bordo unhas embromadas tremendas. Algunhas duraban ata que abría o día, e que senón quen aguantaba as ausencias, porque na casa quedaban a muller e os nenos. A filla Isabel acababa de nacer cando el tivo que volver a embarcar. Eu botei 3 anos e medio sin vir a España, sin vir a casa. E despois non me conocía. E dicía, quen é ese home? Caja, ainda un fillo non conoce un pai. Era moi raro iso. E cando non viña a casa, que cando pagábame doble a bordo, eu cando andaba con isto, pois había que avantajar, había que facer, ganar. E así, pois, estaba aproveitando ao máis. Sufría o corpo, pero así anduve. En fin, hai que andar así, luchando. Ardello eixo, ardello carro, ardello eixo na liña de combate, arde con barro, ardello dinero, ardello eixo na liña de mujer. Niña nai cando me verá, vendrán con menos sobrado. Ela di que non quer senro, ela di que non quer senro. Eu xa lo teño buscado. Ardello eixo, ardello carro, ardello eixo, ardello carro, ardello carro, ardello dinero, ardello eixo, ardello mujer. Tanto por cento de azúcar, entonces calcula o alcohol que che vai a dar a uva. Isto sempre che vai a man a uva mellor, non? E se tamén subera sol, que cantara, influía. Ves? Moi raspados. Moi raspados, moi raspados. Des que se xubilou, Manolo esqueceuse do mar e dedicouse plenamente ao traballo da terra. As leiras, cuidar as galiñas, a becerra e, sobre todo, mimar as súas viñas, porque de verdade que lles dan mimos. Encanta andar por debaixo das parras e, grazas aos cursos, ao cariño que lle pon e ás novas tecnoloxías, consegue un viño exquisito. Tanto o albariño como o tintafemia, o viño propio de Cela, que é a meniña dos seus ollos. Di que un bo tintafemia ten que ter agulla, finura e corpo, pero el non se para en palabras técnicas. O que realmente o fai sentir orgulloso é que cando alguén proba o seu viño sempre di que está moi bo, pero que é moi bo. Ti tamén distingues eso de sabor a frutas del bosque con aroma a madera vieja? Non, porque eso para min xa non estou tanto así. No. Manolo, Eso... o da viña está moi ben, pero dá moito traballo. E Seso, me parece que polo do traballo non está. Seso é o meu heroe, así de claro, é o que cumpliu a fantasía da maioría dos que nos estades vendo, ou non, Seso? Sí, eu creo que sí. El decidiu que? De ir á festa se pode ir. A festa. Que traballo nada? Traballo tamén. Traballo tamén, pero a gusto do corpo. A gusto do corpo. A gusto. Ui, pero ti sabes que luxo é eso? Claro, que bonito. Traballo a gusto do corpo. Que moita xente que digo, cando me xubile vou me dedicar a vir, pero non se fai. Ah, iso sí, moito non fan. Igual porque ya obligan tamén outros. A veces tamén se obliga, O sea que ti és un home ahora mismo que estás... Procuro
Procuro ir... No mellor momento da tua vida, agora? Ir estable, sí. Dirías? Bueno, pois sí. Ai, sí? Sí, eu creo que sí. Vamos. Vámonos que eu pétale xa me chega o lombo. Teña que se mollan as uvas. A ver, vinde, xa. Son albariñas. Veña que vos pinga. Bien están buenas, Cólleme carroñera. Manolo non para. E Seso, xa vedes, é un home con moita sorte, ata salían con el os elementos, porque cando el chega para botar unha man, xusto ven a chuvia e hai que recoller o campamento, así que aí vai Manolo co chimpín rumbo á adega para tomar un pincho co seu primo da alma. Para facer un pouco de festa, como lle gusta a Seso, que cando se xubilou decidiu firmemente que xa traballara bastante. E mentras Manolo disfruta cos trafegos do viño, el prefire ir a cantarromería e viaxe do inserso hai. Son xeitos distintos de desfrutar da xubilación, pero Seso e Manolo levan vivido moitas cousas xuntos e lembran con cariño sobre todo aquel tempo dos 19 anos cando coincidiron na Mariña en Pasajes. Estando en Baisel facíamos a comida, despois de terminar a comida da noite, facíamos unha comidinha para nós, e despois de facer a comidinha para nós, todos os cociñeiros, pois dali facíamos a festa. Hasta unha vez que nos veu o suboficial, pero o suboficial ás 11 da noite, estábamos unha farra de medo. Ven un oficial e mirou-nos, e despois castigou-nos a limpiar toda a cociña. Tuvemos que limpar a cociña. Con sós a limpiar toda a cociña nosa, por culpa da festa. Quen teña viño, que me lea un caldiño, que non lo teña, que nada más no le trae unha botella. Agua que no has de beber, déjala. Agua que no has de beber, déjala. Agua que no has de beber, déjala correr, déjala correr. Agua que no has de beber, déjala. Agua que no has de beber, déjala. Agua que no has de beber, déjala correr, déjala En Amberes fomos a buscar traballo, a plaza para Non ir ao mar. fomos uns pateras máis. Como os que veñen agora en patera, pero non fomos en coche.
Hasta onde foste Nos ese coche? collemos un coche en Pontevedra, arriounos en Amberes, ali nunha pousada, e a buscar traballo. E o Porto de Amberes é pequeniño, creo, non? Aí é grande, é grande. Creo que é grande. Ten 21 kilómetros de muelle. Por iso digo, 21 kilómetros pequeniño. Que nos sangraban os pés a noite de andar de barco en barco, pedindo plaza, pedindo eso. Eu teño chegado á pensión e ao sacar os calcetíns estaban mollados e ao facer así aos dedos arriaban o sangre. Despois levábamos 3 días ali. Un día estábamos sentados así... Espera. Que facíades ali cando estabades sentados no Porto de Amberes? Estábamos... Que estaba descontrolando algo. Que controlabades, Pepe? Estamos, non tiñamos que facer, estábamos sentados á porta e cando pasaban as chavalas, as belgas por ali, pois... Ai, amigo. Dice, mira, que vaya tipo de mulleres. Non é vergonza dicilo, éramos chavales daquela. E claro, con iso non quero dicir que... claro, era o entretenimento noso. Entonces, dali a pouco, o sea, un día, estábamos mirando, e veu un señor que andaba ali nun barco alemán, e foi o que nos dixo, estades, sodes españoles, estades querendo desembarcar. E co alemán como vos entendíades? O alemán daquela oíamoslo na máis, non entendíalo nada, oíamos, nin sabíamos que era alemán o que falaban. Pero nós pensamos que íbamos a ir para o barco. Para ali, para o Porto de Amberes. No Porto de Amberes que íbamos a embarcar nun barco. Sí. Pero non, embarcamos nun Mercedes. Meteronos no coche, eu e máis ele atrás, caladiños como apetos, porque falábamos así, nada, a donde nos levará. Falábamos nada, e agora que codo, será de codo, nós? Ou dando co codo así por onde íbamos ou tal. Aí a mañán cedo, sería así máis xoves a romper o día, pero ainda non se miraba ben. Sentíamos co coche que saltaba moito, e o coche que bamboleaba aquelo que metía medo. E dije, pero nós onde vamos aquí? Cando miramos pola ventanilla e tal, as ovellas por un lado, cabras o outro, e vamos polo medio duns campos. Campo a través, pasando a fronteira. De ilegais? En vez de pasar, claro, era isto, mandaron-nos saltar para fora, meteron nunha casa que era, bueno, unha casa. 3 noites botamos ali, 3 noites e 3 días. Daí... Fomos á misa todo, leváronos á misa. Leváronos á misa. Nunha catedral ali. Non tivestes medo en ningún momento? Non nos deixaron salir de Lina, máis que con eles un domingo ali e leváronos á misa. Non tivestes medo en ningún momento? No, medo nada. Desa familia? Medo ningún. Nos íbamos pa diante, fora, o que fora. E despois comprobastes que efectivamente sempre foron legais con vos, non, Pepe? Sí, moi legales, sí. Moi legales, sí. Tocasme algo con isto? O meu algo podo tocar. Ti que lle tocaches as alemanas aquelas? Que lle tocaches? Digo, unha harmónica. Calquera cousa, o que querían. Eu non me acordo xa, pero tocaballe, aí veces tocaballe dar deles algo. Ai, pero eu bailo mal. De pasar o tempo, había veces, masivamente en Alemania, que nos topábamos, que non había nada, nin con quen falar, ni ese, íbamos os dous un pouco camarote do outro, e dalle que te pego. Tiñamos un casete así bello, daqueles que había de diante para atrás, e jarabábamos, cantábamos algo, e así era a maneira que tiñamos de pasar o rato. Recordábanos a terra e ao botar tamén estas gallegadas e a botar isto, pois é o que pasa, polo menos oímos algo en que toquemos nós, pero oímos algo do noso. E como te fixeches cociñeiro en barco? Xa cociñabas antes? Non. Alá o capitán levábase moi ben con nós, díxome que tiña que ir para a cociña. Empecé de marmitón, de baixo, de marmitón. Marmitón? Sí, a pelar patatas e unha cosa e outra. Axudante de cociña? Axudante de cociña. E despois dixeronme que nada, que tiña que dar primeiro. E que dei primeiro e cheguei a mayordomo. Cociñeiro e mayordomo, levar a contabilidade de todo.
Iso era moito traballo, pero iba levando. Era peor que os outros traballos do barco. Home, piore, para a fonda é piore. O que echabas a un puerto non podías salir tampouco, estabas amarrado. A fonda sempre está presa. Al te meter profesión, se unha cousa outra, sempre estás... O cociñeiro estaba sempre ocupado. Sempre está ocupado. A fonda sempre está. Tanto os camareros como iso, a fonda sempre está ocupado. Mira, que cociñabas? De todo. Paellas. Cal era a túa especialidade? A miña era de todas. Bacalao al ajillo, bacalao a la vascaína, todo. Comíase ben nun mercante, Sí, bima, pues se queira. 3 ou 4 platos e postres que queiras. Bueno, non en todos, cuidado, que non é todos. Pero nando vin eu, gracias a Dios, non é porque non teu, pero ya ven. E digo eu, que suerte que cociñabas ben, porque imagínate que vas nun mercante, tes un cociñeiro que cociña mal, e a ver onde vas comer. E desde aquela, xa te xubilaches hai anos. Desde aquela xa me jubilei hai anos tamén. E volveches un pouco a traballar na terra. Sí, o de sempre. Pero gústame traballar. Sí? Que eso non te pode. O máis gústame traballar. Gustache máis o mar ou a terra? No, o mar é, como digo, o mar é pos peixes. O mar é malo. É malo porque... É moito temporal, moito pesca chegada temporal que non se pode... Por 2 veces tivemos a vida así tamén en peligro, hai moito temporal. Que bonito que se ve desde aquí, verdad? Mira, se ven, pero aquí está quietiño, pero... Cando se move... Cando se move. Como é o mar en Terranova? É duro. É duro, hai moitos temporales e moito frío. Ti biches naufragar alguén? Biches naufragar un barco? Si, naufragar, mas naufraguei eu tamén. Naufragaches ti? Contame eso. Eu tamén non foi ao barco ao fondo de todo, iso foi nas Espives, xa. E iso onde é? Cerca do Polo Norte, Noruega. Resulta que salíamos de puerto e había que cambiar de rumbo. E el quedouse dormido e fomos a Gracias, que había uns baixos antes de chegar á terra ou a bloques de hielo. E o barco, pois, visteu, non se hundeu de todo. Furouse polo fondo e botamos as balsas ao mar e eu e máis o jefe de máquinas. Os outros xa se sabe que pode un barco andando 12 nudos embistir contra unhas pedras, a impresión que se colla, a xente que está nos catres dormindo e que está eso, esperando que se hundira o barco, nos nas balsas xa, moitos hubo que tiralos porque non tiñan medo a tirarse do barco ás balsas por se caían no mar, o mar estaba congelado. Se caes no mar, pajarito. Se caes no mar, pois morres antes, mátate, morres de frío. E quero dicir que botamos eu máis o jefe de máquinas as balsas ao mar. E como o meu fillo estaba sin bautizar, dime el Paco, o peor que é iso que ainda tes o fillo sin bautizar. E o fillo sin bautizar, mira nós onde vimos morrer. E se non morremos, home, tranquilo. E, efectivamente, non morreu nadie. Pero algúns se colleron impresións que despois no barco quedaron un pouco tocados, hubo que sacar do camarote algúns, porque, claro, non sabían, non saltaban nin coas portas coa impresión que tiña. Este outro naufraxio, o do Izarra, gravouno en Canadá o capitán dun dos barcos nos que navegaba Paco. Un iceberg acababa de impactar contra o barco e afundíase irremediablemente. Neste caso non morreu ninguén, grazas á axuda dos barcos que faenaban pola zona. Se non fose por iso ou se o afundimento fose un pouco máis rápido, os tripulantes do Izarra dificilmente sobrevivirían ao mar xeado de Terranova, o mesmo lugar e da mesma maneira na que afundiu o mítico Titanic. É que curioso, foi o iceberg contra eles. Sí, máis ben, porque o barco iba en arrastre, e en arrastre pois vai andando pouco. Un barco pois pode andar 4 kilómetros por hora. O que serían 4 kilómetros por hora. 4 e medio, depende do barco. Pero o Isibero a mellor ven andando 16 ou 15 ou 12 nudos por hora. E claro, o mellor é un iceberg enorme. Sí, coas corrientes que hai traen unha impresión. O sea, xa que o de Titanic non foi tan raro. O de No, Titanic. é que eso pasa, sí.
Miña nai só non me caso con mariñeiro, porque cando vengo tarde chile fría co mariñeiro, porque cando vengo tarde chile fría co mariñeiro. Lévame, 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 lévame ao mar, lévame o queridinho que o vende a bailar. Lévame, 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 lévame ao mar, lévame o queridinho que o vende a bailar. Eu quero bailar, eu quero bailar, eu quero bailar contigo na ría, eu quero bailar, eu quero bailar, eu quero bailar en Villa García. Que botou de menos cando está tanto tempo no mar? Eu como, a min viñame a levar a muller agora últimamente, que andaba nas Malvinas, eu jubileime nas Malvinas, e viñame a levar a Vigo, e nomás chegar ao barco, dicíalle, vaite, que aquí non fa nada, eu meto-me aquí e xa non podo mirar nin pa ti. Ese era un momento duro, non? Claro que é un momento duro, porque eu enterraba malía hasta 6 meses, 7, 8... Pasastes medo? No mar? Ui, mi madre. O medo é unha cousa libre que cada un ten o que quere, pero a veces de a ver como salimos de aquí... Eu cando fui un náufrago estuve 3 meses sin falar. Naufragastes? Naufraguei. Estuveches 3 meses sin dicir nada? Non naufragamos, botaron o barco ao fondo, é mellor dito, porque naufragar é... Que ano botou ao fondo? Os capitáns e máis o patrón de pesca coa carga que lle meteron de pescado. Viñedes demasiado cargados. Estábamos prácticamente cargados. E veu semejante animalada de pescado, 20 minutos durou. 20 minutos. Vai 20 minutos, Manolo? Salistes todos de ali? Bueno, gracias a Dios non pasou nada, porque estaba como aquí. Se chega a ver unha airexa de vento de nada, non contamos o conto a mitad deles. E aínda así volvese, non? Se eso? E aínda así porque hai que volver. Non hai outra, estamos acostumbrados a esa vida, e a outra non a temos. Esta familia por diante, a familia está por diante, non? Entón hai que... É que non tes outro remedio. Había que ir nomais. Así é o mar o que tiñan que volver Manolo, Seso, Pepe, Paco e José. Volver ás ondas de 20 metros movendo o barco como se fose unha folla. O frío polar que convertía en xeo cada golpe de mar que saltaba a bordo. A traballar día e noite, enfrentándose aos elementos, os meteorolóxicos, os económicos ou os políticos. O ciclón Flora e a ambición dos armadores, e a guerra do fletán e a dor das despedidas, e os meses de ausencia, e a dureza da vida a bordo, e o medo, e a soedade. A picar o xeo coas mans núas para evitar que se afundira o barco co peso e para poder seguir traballando, largando o aparello unha e outra vez ata conseguir a carga de peixe necesaria para volver a casa. Volver ao bruar do mar no Polo Norte, en Sudáfrica, en Namibia, nas Malvinas, en Terranova ou no Gran Sol, sentindo cada día a morriña da casa pegada á pel como o salitre e aguantando coa axuda dunha foto, dunha carta con remite de bueu e co son dunha filarmónica.
A filarmónica é perfecta para patera, Paco? Sí, sí. Decirmo da patera non é por bromear con un asunto que é serio, non? Pero sí que en ese sentido vos sentistes, cando fixestes todas esas aventuras polo mundo, como os que veñen hoxe en día en pateras, decíasme ti un pouco, Igual, non? igual. Eu comparo igual. Cando din chegan nas pateras Sí, e tal, sí. nós foi un pouco mellor que eles, non? Porque foi por Sí, nós estábamos en sitio, quero dicir, España tiña un convenio con Alemania, sempre tuvo un convenio con as nacións europeas, vaya. Entonces ali o único que che podían facer é que non tiñas contrato de traballo e mandarte. Xa. Non te mandaban Para tampouco. eles é moito máis perigoso, pero supoño que vos Sí. os entenderedes mellor, non? Pois claro que entendemos. Ai, sí, sí. eu polo menos sí, Entendemos, sí. Sodes consciente do moito que vos cambiou a vida. Sí. Tendes fillos, Está en Alcalá de Henares. universitarios, profesores... Si mirades para atrás e Todas vedes son. como empezastes, pois como vos cambiou, Paco? Que sí, cambiou moito, sí, pero No, o sacrificio e con eso tamén dá gusto mirar que se foi pa diante, non? Ai, non te